da produción industrial e o terceiro, pois o sector productivo máis afastado polas formas de traballo convencionais, que sería o mundo rural que a día de hoxe onde hai máis cooperativas. Isto, claro, isto pode parecer un coñazo, porque lo es, pero a cuestión é que isto determina moitas cousas. Porque unha situación de crise, unha situación de injustiza, unha situación de menor capital financiero derivado de menor traballo e maior fiscalización non ten por que derivar en maior movilización se non existe ese capital correctivo. Hai unha segunda cousa relacionada co sistema económico no que vivimos que nos influe na participación política, que é a elección racional. Isto vos sonará. Bueno, pues a elección racional non é racional. A elección racional é o contrario da precisamente o contrario da racional. A elección racional o que di é que nós facemos as cousas para obter o maior beneficio empregando o menor número de recursos posibles. Ou seja, que arriscamos o mínimo posible para gañar o máximo posible. Como se traduce isto na participación política? E aquí sí que vou un pouco a miña experiencia. Curioso. Pois que, en xeral, non participamos de cousas que nos requiren un esforzo, que participar políticamente finalmente requiere un esforzo, non que participar sindicalmente é o mellor camiño, que hai traballadores e traballadoras que se arriscan por estar sindicados, que aparte de arriscarse por estar sindicados, que se pode tener algún problema en a empresa, pues perden tempo da súa vida personal en reunións, en pegar carteles, pero bueno, isto é aplicable a todo tipo de colectivos. E claro, se temos moitos custos, os beneficios que obtemos son mínimos, e non me refiro a victorias políticas, estamos feitos a non gañar, por desgracia, de momento. Pero se non nos escoitan, pois non que é normal que se non nos escoitan ou non nos escoitamos, que desestimulamos a participación política. O que vou con isto? Que hai dúas cousas que determinan que non se participe. Unha, que vivimos nun mundo cada vez máis individualista, e dúas, que as persoas que igual nos consideramos máis individualistas, que participamos colectivos sociais, políticas e de todo escoitamos. Eu establecer unha tipoloxía pequena para ver como nos desenvolvemos dentro dos colectivos e aí un pouco para que pensemos así colectivamente. Sí, vale, nada, pues decía, perdón, que sobre escoitar e escoitarnos e o que determina e o que estimula a participación política. Hai tres formas os seres humanos temos tres formas de comunicarnos. Unha monólogo, na que nos escoitamos a nos mesmos, que é o que estou facendo agora mesmo, o diálogo, na que unha persona fala e outra lle responde ou non, nomeadamente a segunda, e a terceira é a charla, non? A charla que todos estamos no mesmo nivel e falamos ordenadamente e nos escoitamos. E iso é precisamente unha tendencia totalmente contraria ao individualismo, e esa é unha tendencia que estimularía a participación política. E penso que penso que en xeral os colectivos sociais e as organizacións sociais non o fan, non son suficientemente horizontais, e iso é en parte o que explica que a afiliación e a participación política sexa tan baixa nun contexto como actual, en que insisto que esta tendencia está en cambio. Vos fuches a dentista alguna vez, que tamén, se doa, o cambio de levantar de abajo, porque, bueno, ás veces pode chegar a ser un poquinho denso. Punto 3, unha cousiña que dixen na ciencia política. Ciencia política di que que os seres humanos participamos colectivamente nas sociedades occidentais, pero que, sobre todo, hai un grupo humano que máis participa, que son os homes de entre 30 e 40 anos que viven no ámbito urbano e de clase media e de formación académica alta, pois xa universitaria. Este principio é moi polémico, pero debe ser das poucas cousas nas que a ciencia política non se equivoca. Isto é certo. Isto é certo, eu o teño contrastado, levo varios días mirando un montón de datos de distintos países europeos, de estadísticas galegas, e de certo, a verdade que as estadísticas son arrasadoras de cifras do 60%, cifras do 70%, 65%, máis da metade da xente que participa cumpre este perfil.
e non hai ni xente moi nova, ni xente maior, sobre todo non hai mulleres, sobre todo non hai clases baixas, sobre todo non hai clases baixas normalmente, que finalmente son as que non puderon ter acceso á universidade. E isto se deriva dunha cousa, para mí, a participación política é unha parte máis da socialización humana. E, bueno, vi por exemplo francés, Félix Guattari, que dicía que as persoas finalmente son o resultado de unha serie de procesos e estímulos e condicionamentos sociais, e a participación política é un deles. Se as organizacións hoxe non estimulan a participación de outro tipo de persoas que non sexan estas mencionadas, pois, quizáis é porque non as interpelan ou quizáis non as interpelamos, non, pero son, espero que te pareza mal. Vale. Bueno, pois iso, penso que non se interpela. Eu, o diagnóstico que fago, para esta primeira parte, que era esa primeira parte teórica, igual máis pesada, igual máis densa, é que os dous condicionamentos socioeconómicos que marcan que a xente participa ou non políticamente e que tamén marcan as organizacións políticas fan que as relacións dentro das organizacións políticas tamén se movan baixo o mesmo patrón. Ou seja, que as relacións dentro das organizacións siguen guiadas por patrón mercantilistas e iso é precisamente o que fai o capital colectivo tamén entre en default e non haxa maior asociacionismo e non haxa unha maior tendencia de cooperación, que finalmente o importante é buscar o ben común, non é tanto que nos asociemos aquí a la. De aí que agora vivamos un auxe dos movimentos sociais, claro, os movimentos sociais para mí, desde un punto de vista, espero non ser especialmente pretencioso, pero penso que son os que están menos guiados polas, e aquí tamén entra estima, aquí tamén entra o sindicalismo alternativo, que o que está menos guiado por estes patrons mercantilistas. Que me refiro con patrons mercantilistas? Pois, xéticos. Pensemos no organigrama do partido político e comparémoslo co dunha gran empresa. E busquemos diferencias. Hasta que punto non hai unha continuidade dos cargos vinculada aos resultados, até que punto hai horizontalidade, até que punto non hai xerarquías, non hai cúpulas, etc. Todos os partidos, por desgracia, e o sindicalismo funciona así, de aí que moita xente desafecta a este tipo de organizacións. Eu o primeiro, as coñezo moi ben, coñecinas mellor que as coñezo agora. Pero, bueno, como dicía, a sociedade, eu penso que cansouse, agora sí que entro nunha parte máis práctica, perdón, o primeiro prato sí que non foi moi bom, pero o segundo, eu penso que bueno, que estamos en un cambio de paradigma de organización política, porque a sociedade finalmente cansouse, o capital financiero, porque as formas de traballo máis individual ou máis individualizadoras, finalmente desaparecieron todo o tecido social e aparte nos levaron a un fracaso como sociedade, por lo tanto volvemos a un auxe do capital colectivo. E este capital colectivo está separadamente, desde un punto de vista, estás expresando a través dos movimentos sociais, non? De aí que seja o paradigma organizativo por excelencia a día de hoxe. En que cristaliza? Cal é o paradigma para mí este resurgir, estes brotes verdes de capital colectivo, o brote verde por excelencia do capital colectivo foi o 15M, por unha cosa moi manifestarse nas prazas. Eu entrevistei, gracias a estar en Galicia no Fero, a verdade é que estar asociado políticamente e formar parte dese capital colectivo e ter moitas cousas maravillosas que permite coñecer xente moi maravillosa. E gracias a estar en Galicia no Fero, puiden entrevistar a Boaventura de Sousa en Coímbra. E Boaventura de Sousa nos dicía que, claro, que tamén manifestan as prazas, porque ao fin e ao cabo as prazas son plazas. Todas as plazas do mundo son llanas, todas. Entón, iso facía que toda persona que acudiera a aquelas asembleas, todo estivera ao mesmo nivel. E que, aparte, era o único lugar fora de influencia dos mercados. Isto último non entendí. Pero, bueno, como dixo él, eso non me entendí. Pero, bueno, penso que se ocurriu aí por algo xeral, non? Sí que é certo que son plazas, que nos sitúa ao mesmo nivel e, aparte, o sitúa que se expresou, eran plazas porque non había que pagar, nas que non existían xerarquías, non existían portavoces, ni líderes, coas súas, coas seivas que isto produce, e que acabou chamando a moita xente a manifestarse, a expresarse e a compartir as súas problemáticas con
con grandes partes da población foi precisamente o que estaba ofertando o 15M era un tipo de relación non mercantilista. Antes de seguir co 15M, que non quero falar máis raros, me parece mellor ou peor, os apuntamentos interesantes, quero decir que o 15M non nace en Madrid. Igual é por iso que non é mercantilista. O 15M para mí nace en México, por suposto. Nace en México uns 10 anos antes da primeira manifestación de democracia radical. Nace en México con a zapatista e as manifestacións contra o Tratado de Libre Comercio, nace con o zapatista. Nace con as manifestacións do movimento Sen Terra contra na última fase dos últimos 2 anos do goberno de Enrique Cardoso, nace nas movilizacións que favorecen a década gañada da América Latina, nace na Praza de Tahrir, na Praza Jemal Etna de Marrocos, nace en Libia, en Túnez, finalmente nace fora de Europa, ainda que moitas veces non se diga isto, é verdade que aquí podo dicirlo, na facultade non podo dicirlo, pero porque se sigue sentando mal que se digan estas cousas, que Europa non inventa cousas, e no cabo seguimos sendo imperio de decadencia, pero imperio. E me parecía poder interesante facer esta parte para comentar. O importante é mirar e admirar o que se produce fora. Pero iso, xa para rematar 3 cousas. Penso que estas movilizacións que nos chegan, esses momentos que hoxe vemos na rúa, que non son tanto a nivel de manifestación, sino a nivel de conciencia ciudadana, a nivel de capital colectivo, insisto no concepto, logo se está no turno de preguntas todo somos médicos, igual foi excesivamente denso, e pouco explicativo. Isto que nos chega de fora, está sendo producido tal como ocurriu fora, en 3 fases. Unha primeira parte, unha toma das prazas, unha quebra da normalidade, por fin, xa era un pouco hora de que ocurrira algo. Iso ocurriu con tomas das prazas, con movilizacións masivas, con política en rede, con concienciación cidadana. Unha segunda fase, que é a toma do sentido común. Nese momento, non sei se recordades que todo colado fora o Congreso dos Diputados e puxera ali de verano toda aquela panda e as reaccións que se deran, que logo salíamos de casa e non bus de palabra dos desauzos, tomamos colectivamente o sentido común, somos conscientes disso por unha vez que alguna victoria hai. E unha terceira que é actual na que nos atopamos. Disso tamén podo falar, se tal despois, por non manchar esta introducción agora, que é a toma das institucións, non? A través dos municipalismos que aí onde se manifesta tamén ese novo paradigma do que falaba da nova acción colectiva dos movimentos sociais que, como vedes, claro, os movimentos sociais, uns cando nos convertimos en partido, como na Casa Unidade Atlántica, e cando non, facemos casi os partidos que se comporten como anos, non? De aí, con todos os respetos o digo, as asembleas abertas do BNG, a Comisión de Podemos, as asembleas abertas incluso do PSOE, da Esquerda Unida, agora todo o mundo se comporta como os movimentos sociais. Se non se explica tanto por imitación, sino porque, efectivamente, é un síntoma da quebra dun réxime e é tamén un síntoma dun cambio de paradigma. Simplemente para rematar, é un poquinho a conclusión, 3 conclusións que chaman para estimular a participación política, para estimular o ben común, que finalmente é o que acaba xerando a mellor participación política. Unha é, e estas sí que estén apuntadas, a épica que foi o meu, afastar o máis posible os nosos modos de actuación e socialización dos derivados da socialización capitalista. 2, saber mirar, admirar e imitar sin condescendencia o que ocurre e acontece no sur global. E 3, confiar nas nosas propias posibilidades para impulsar dito cambio. Eu non teño máis que dicir e nada. Moitas gracias e seguro que no debate damos un pouco máis de xogo. Lucines. Pasamos entón, non sei se
Hola, Rosa. Hola. Hola. Nada, deixo-te aquí un Gonzalo que está moderando a mesa para que saúde e xa vamos a continuar. Claro, saúde ten nome dos e todas que estamos. Non sei se nos escoitas ben desde aí. Hola. Hola. Nada, pasamos entonces ya a tu intervención, ¿vale? Para que teñamos despois un momentinho tamén un bocadinho de tempo que a hora da xente quere falar contigo ou facer alguma pregunta, ¿vale? Ok. Vale. Muito bem, Gonzalo? Sí, adiante. Escoitamos a você. Eu quero aproveitar o espaço para cumprimentar a todos e todas e agradecer. Amém? Os momentos de reflexão, de troca de experiências, e esse momento também para nós é muito rico. Então, já agradecemos antecipadamente. Bom, muitos de vocês devem estar acompanhando um momento bastante interessante. Dos diversos movimentos que temos ali nas terras grandiosas do meu país. Então, temos hoje grandes coletivos que fazem lutas. Hola, nos escoitas ben desde aí? É que aquí parece que se corta. Deve ser o nosso sinal aqui. Estamos em meio a uma estrutura de pesca antigas. A ver, agora parece un pouquinho mellor agora. Vamos a intentar, vale? Ok. Então, como dizia, no Brasil, nesse momento, temos grandes bandeiras de lutas que articulam as forças sociais, os movimentos que crescem e que surgem no Brasil. Além dos campesinos, temos tido, na história mais recente do Brasil, movimentos de luta como a moradia. Temos um grande movimento social que atua na defesa e na demanda por moradia. Movimento quilombola, não sei como se chama cá, mas no Brasil, por conta da nossa fusão com os povos africanos, temos muito lá a experiência de herdeiros da tradição das lutas do povo negro africano, lutas específicas, reconhecimento desses territórios. E isso tem ganhado bastante força nesse último período, onde temos conseguido avançar na sociedade brasileira, em políticas sociais de reparação à desigualdade, a esses gestos que contribuem e compõem a formação étnica brasileira, do povo brasileiro. Temos também tido um grande avanço nas lutas indígenas. O povo indígena tem lutado ferozmente para manter a sua história, a sua terra, como espaço de fortalecimento da sua questão étnica, mas também da sua história, da sua trajetória. E temos também avançado nesse último período em lutas urbanas bastante que tem aí contribuído na sociedade brasileira para ganhos bastante interessantes da educação pública. No meu país, hoje é possível filho de trabalhador comum ter acesso ao ensino escolar em todos os níveis. Isso é uma luta que
que converge o campo e a cidade. Temos conseguido fazer lutas bastante interessantes e temos, sabe, no campo da luta das mulheres, com propostas e ações concretas junto ao Parlamento brasileiro para a proteção de todas as mulheres no Brasil que sofreram ou que sofrem algum tipo de violência física, psicológica, patrimonial, e temos entendido que é um espaço aí também que contribui para o avanço e esclarecimento político da sociedade brasileira. Temos tido um avanço bastante interessante na luta do movimento LGBT. São os companheiros e as companheiras que estão na luta pela afirmação da homossexualidade, das suas formas de viver, de conviver com o sexo igual, e isso também tem ensinado a sociedade brasileira a avançar contra a homofobia, a avançar contra o preconceito, e tem contribuído também no movimento do campo, e na nossa formação também tivemos muitos problemas de preconceito, temos conseguido dar passos. Do ponto de vista da luta pela terra do Brasil, que é aí, então, a tarefa que nos toca, o qual eu também citei, temos conseguido avançar nas políticas sociais de permanência do campo, mas temos tido também perdas bastante consideráveis na disputa da correlação de força que temos no parlamento, que temos na luta contra as transnacionais, e isso tem feito com que o movimento e o governo brasileiro retroceda no processo das desapropriações de terras para fins de reforma agrária, para uso coletivo a famílias que lutam no campo brasileiro. É um cenário do Brasil de muita expectativa no momento, porque tivemos nas políticas sociais muito simbólico no campo e na cidade. Como dizia para você ter ideia, nós temos 13 grandes políticas sociais construídas pelas organizações que estão no campo, que como programa de aquisição de alimentos, o PAA, que destina, onde o governo brasileiro obriga os municípios, os estados e também pelos órgãos de competência federal, compre da agricultura familiar produtos agroecologicamente produzidos, sustentáveis, e isso tem possibilitado a geração de renda no campo da agricultura familiar. E temos um outro programa também no campo do fortalecimento da produção, que é o PNAE, Nacional de Alimentação Escolar, que também é adquirido nessas 3 esferas, anteriormente, para possibilitar que as escolas, que os hospitais, que o rede social de atendimento tenham acesso a uma alimentação saudável, principalmente no campo da educação. E aí temos fortes embates com a indústria alimentícia que tinha um campo de atuação bastante fortalecido nas escolas brasileiras, e com essa política tem perdido espaço. Temos uma política de educação voltada para o campo, que tem possibilitado a todos nós o acesso da universalização do direito de estudar e também da qualidade desse ensino voltado às realidades, que é o Programa Nacional de Educação nas áreas de assentamento de reforma agrária, articulado com a política de educação do campo, onde os movimentos sociais têm conseguido sugerir e aportar a sua experiência alternativa
como instrumento pedagógico. E nessa política temos conseguido avançar o acesso ao ensino público nos 3 níveis, que para nós é bastante importante para dar sequência na política de afirmação de qualidade de vida para o homem, a mulher e o jovem do campo. Então, nesse programa é possível ter curso de graduação, de especialização, mestrado e doutorado. E temos aí tentado avançar no campo das parcerias. É um programa que é feito em parceria com as universidades públicas de ensino, as redes estaduais e federais. Por fim, na cidade, a nossa luta tem se articulado também no campo das políticas públicas, né, de moradia, de qualidade de vida, para a educação melhor, no campo da saúde. Ainda há um problema muito único no Brasil, no campo da saúde, em torno da segurança, e também temos conseguido dialogar com essas forças sociais da cidade para irmos construindo uma correlação de força favorável para termos mudanças nas estruturas de poder do Brasil. Agora, recentemente, como uma vivência concreta, realizamos um plebiscito nacional. Foi uma experiência organizada pelos movimentos sociais, de consultarmos a sociedade brasileira acerca do tema do parlamento. O Brasil tem problemas sérios no parlamento brasileiro, a forma como os nossos deputados, os nossos senadores organizam as suas campanhas, tem uma forte influência das transnacionais, grandes bancos internacionais, que financiam 100% dessas campanhas. O que nos faz ter uma situação bastante específica para o brasileiro em relação à defesa das questões que dizem respeito ao Brasil. Então, é muito comum termos deputados dentro de uma grande bancada, a bancada ruralista, a qual queremos aqui denunciar também, que defende os interesses das grandes transnacionais, como a Monsanto, a Cruz Celulose, a Cargill, a Caentos, para ali no nosso país explorar os recursos naturais, fazer a exploração das terras brasileiras e também explorar a mão de obra brasileira que ainda se encontra em uma situação menos favorável. Esse é um pouco o cenário do país. De contraponto, temos conseguido fazer muitas atividades, muitas conjuntas, e isso aqui acreditamos que vai fortalecendo as nossas bandeiras. Então, estamos aqui também compartilhando e refletindo dessas experiências para que possamos globalizar a luta e globalizar as esperanças. Si te parece, tenemos un ratillo. No sé si quieres añadir algo más, Rosa. No, pues... Bom, como sabe, estou aqui um pouco com a agenda apertada, Claro, que é uma pena, porque estamos indo para uma outra conferência com os companheiros e as companheiras aqui da plataforma rural, e já me aguardam, porque em função desse problema técnico nosso, tivemos uns probleminhas com o técnico. Sí, pero bueno, ahora escuchaba a ver. Pues si tienes entonces 5 o 10 minutillos, por si acaso alguna de las personas que están queremos hacer alguna pregunta o algún comentario, puede ser, sí. Se possível, umas 2 questões, porque de fato eu vou precisar me deslocar para outro ambiente, um pouco distante daqui. 2 questões. Vale, pues pasamos entre o público a ver se alguén quere facer alguna intervención.
Aquí transmitimos alguna cosa específica para Rosa, que luego vaya a hacer que marcharse, tenemos algo ahora antes de que teníamos que cortar. Vale, luego también, no sé si desde la mesa hay alguna duda que querías comentar. No, simplemente si puedes, porque no sientes que me responde. A ver, si puedes empezar. No, pregunta al respecto do próximo proceso electoral que hai por así, se espera que se algún cambio que poda variar algunas cosas que comentou, como o tema da moradía, temas de derechos sexuales, se espera todas as accións ou despois vai todo eso, vamos. Podria te explicar, Rosa? Sim, mas não compreendi a questão que... Nada, preguntaba ao compañeiro que expectativa tedes para o período electoral que é agora que se abre. Sobre todo ele comentaba o mellor algún tema de se poder dar algún cambio en temas de moradías, de liberdades sexuais, etc. Então, amanhã é a segunda rodada. Amanhã temos a segunda rodada. As notícias no Brasil são bastante animadoras para o Partido dos Trabalhadores. Os movimentos sociais, nesse período, consensuaram plataformas, instrumentos de luta e dialogaram especificamente com a Dilma, a nossa candidata do Partido dos Trabalhadores, para que possamos avançar mais na estratégia para o crescimento do povo brasileiro, das estruturas estatais. Há também uma correlação de força da direita bastante agressiva, então é uma disputa disputadíssima na nossa história, e temos clareza coletiva nos movimentos sociais, tanto do campo como da sociedade, que uma vez ganhando as eleições amanhã, o Partido dos Trabalhadores, junto com os movimentos sociais, vão ter que alinhar estratégias para ter condições de governar. Amanhã podemos inaugurar um novo ciclo de fazer, de construirmos uma perspectiva de governo bastante à esquerda e deixar a direita na situação desfavorável, porque esse segundo mandato da Dilma aponta questões para o avanço social do nosso país e deixa aí os credores, as grandes empresas multinacionais, a classe dominante, uma situação bastante desconfortável. Temos nas forças dos movimentos sociais um diálogo de irmos à luta, de continuarmos fazendo grandes mobilizações no próximo período, para que possamos ajustar principalmente no da reforma política, que há uma necessidade no Parlamento brasileiro de oxigenar, redimensionar aquela casa, e os parlamentares, então, que defendem a direita, né, e apoiados pelas transnacionais, tem receio do avanço desse debate, e a Dilma já declarou publicamente de que vai fazer uma consulta pública ao povo brasileiro. E ali é uma casa que tem muitos problemas, tem problemas de corrupção, tem problemas de orientação, e isso deixa a todos dessa classe bastante apreensivo. Então, o nosso movimento se inaugura um setor que vamos avançar, continuar marchando para podermos manter as conquistas e avançar nas reformas estruturais do Brasil. Uma outra pergunta ou uma questão que queria comentar com a Rosa? Isso então, companheiros. Há umas vozes que falam de que o MST... Não entendi. Há vozes que criticam, que comentam que o MST deixou a loita da reforma agrária na primeira fonte das suas demandas e que
apostou por asentar as conquistas até agora conseguidas. Qual é o seu parecer a respeito? A loita pela reforma agrária vai estar na agenda do MST no próximo governo? ¿Puedo oír? ¿O repetimos yo? Não. Preguntaba a un compañero si aquí llegan voces críticas diciendo que si el movimiento o MST dejó un poquinho de lado a loita pola reforma agraria, positivo esperando non ir un poquinho máis intentando asentar outras loitas para que non se vean pasos atrás. E preguntaba si esas críticas que chegan aquí son certas e, sobre todo, si vai a volver a primeira liña a loita pola reforma agraria dentro da estrategia do MST. Não, continuamos lutando pela terra, o Brasil continua sendo um grande país concentrador. A luta pela terra, a reforma agrária e a transformação social são os 3 objetivos do MST. Continuamos construindo lutas e estratégias para alcançar esses 3 objetivos. E na luta pela transformação social, o nosso movimento acredita que só podemos mudar o mundo se estivermos juntos, se fizermos lutas juntas com a classe trabalhadora. E a classe trabalhadora para nós está na educação, está na saúde, está no meio da juventude, está entre os idosos, está com o povo indígena, com o povo da mineração. E aí também temos que somar forças, porque na medida que as grandes empresas vão tirando isso de nós, isso também atinge o campo. E isso também é estratégico para termos uma reforma agrária eficaz. Então, o movimento continua fazendo luta pelo acesso à terra, pela reforma agrária, com boa educação, com saúde, com boa moradia, com assistência técnica, com as políticas públicas que é de direito ao povo brasileiro no campo da cidade. Então, continuamos em marcha sempre. No sé si hay una última pregunta. Bom, ¿Sí? ¿No? então, agora vou de fato me despedir, porque já estão todos e todas no ambiente, onde venho aqui me deslocar, mas gostaria de agradecer novamente pelo espaço, dizer que o nosso movimento está à disposição para compartilhar da experiência e aprender com as lutas e deixar a vocês um bom próximo resgatar e construir novos caminhos para avançarmos na luta internacionalista por um mundo melhor. Abraço. Pues igualmente, desde aquí, desde las personas que están presentes hoy en la jornada y desde la Comunidad Galega de Miguel, muchísimas gracias, muy obrigado por la tu intervención e que o traballo destes días que esteas a pasar na lista que sean moi fructíferos tamén. Muitas graças, companheiro. Volto para o Brasil cheio de experiências, de sonhos e desafios para o nosso movimento também no Brasil. Abraços. Muchísimas gracias, muy obrigado. Bueno, pues después de muchos problemas técnicos, al final pienso que más o menos sí podemos explicar a Rosa y pasamos entonces a la tercera intervención, a Manuel, y luego veremos un ratito más calmo para poder hablar cosas. Bueno, boas tardes. É un placer, obviamente, estar aquí con vos, compartir con vos, e máis que ir a sentar a cátedra, pois, de alguma maneira, intercambiar a partir da experiencia que con brevidade vou a expoñer, pois, poder sanamente discutir. Aseguro-vos que antes non fala, e da que sigo a ser menos teórico que Dani, pero sin que sone a ortodoxia, tamén digo, son dos que penso
que sin teoría revolucionaria non hai práctica revolucionaria. Por tanto, a mí particularmente a intervención do compañeiro de non mudar de sabón pareceume tremendamente interesante. Bueno, vamos a ver. Eu son sindicalista, como dixo o compañeiro, pertenzo a unha organización sindical pequena, alternativa, galega, e quixera darvos aquí, transmitiros aquí, unha visión máis alá do que pode pensar a miña organización. O digo porque veño mandatado pola Columna Galega das Marchas da Dignidade, onde hai multitude de organizacións de distinto tipo, de distinto perfil, incluso de distinto perfil ideolóxico. Penso que hai que ser respetuosos precisamente para construir, que foi algo que, desgraciadamente, precisamente por esa presa neurótica que eu citaba, que somos as organizacións, as sindicais, as políticas, e non só as grandes, desgraciadamente, eu penso que esas manifestacións dos distintos tipos de neurosis que marcou a cultura capitalista tamén están presentes, desgraciadamente, entre nós, entre as pequenas organizacións. Por suposto, na miña tamén. Entón, dar ese salto que é moi importante para construir, para sumar, para superar, parte da generosidade para poder exigirlle generosidade a aquel ou aquela que tes enfrente, se esa persoa ou se a organización. As marchas de dignidade nacen despois de que unha serie de organizacións alternativas pequenas, non tan pequenas, pequeniñas e pequenísimas, nos reuníramos e chegamos á conclusión de que coincidíamos na diagnosis do que está ocurrindo no mundo, nos mundos, no noso mundo, no Estado español, na rexión europea, na nación galega. Estábamos de acordo, pois, seguramente no 97% do que estaba ocurrindo. Na diagnosis que tocou o compañeiro, que non vou a repetir por ser breve, díxome a compañeira antes, non sei onde está, que falara media hora, pero eu penso que un cuarto chega, porque me parece moito máis rico a discusión, o intercambio. Entón, a partir de aí, dixemos, isto ocorreu fai un ano, en Barcelona, exactamente o día 10 de setembro, e dixemos, coño, se estamos de acordo na diagnosis no 95-97%, organizacións, por primeira vez, despois de muitísimos anos, seguramente habría que remontarse aos anos 30 da Segunda República Española, donde estábamos na mesma mesa sentados, pois organizacións de ámbito estatal, confederais, organizacións de corte ou de ámbito nacional, catalán, vasco, galego. Estábamos ali xente con cultura independentista, eu, por exemplo, síntome independentista, con xente que non o é. Había xente de cultura anarquista, xente de cultura comunista, socialista, revolucionaria, socialista, revolucionaria, etc. Digamos, todo o maremán ideolóxico que está na sociedade, nos movimentos sociais, nos partidos, nos sindicatos. Entón, dixemos, se estamos de acordo na diagnosis, temos de estar de acordo na alternativa. Entón, se nos plantea a alternativa, non é cando se pare, por suposto, hai que decirlo, e a mí, cando me toca falar, non sempre é, afortunadamente, eu sempre digo, coño, aquí un papel fundamental que xogou como bulldozer para romper o cerco mediático foi o SAT, coa súa generosidade, os compañeros andaluces, do Sindicato Andaluz de Traballadores, coa súa generosidade, a súa valentía, digamos, para romper ese cerco mediático, co aquel famoso roubo, entre aspas, do supermercado, as súas marchas andaluzas, que convulsionou, de alguma maneira, a sociedade, desde a economía hasta o último periódico do movimento, hasta os periódicos máis avanzados. Entón, todo hai que dicirlo, iso foi unha atracción tremenda que nos deu a todos, e hai que agradecerlo, e nos non nos caen os anelos, non temos complexos, nos parece ben tanto o vento do sur que ben quente, como se o vento do norte pois enriquece, pois veña para cá tamén o vento do norte, non temos complexos. Entón, aí nace o manifesto
que se chama, que se deu a coñecer, Pan, Traballo e Teito. Debaixo dun paraguas que se chama Unidade. En ese manifesto falamos das traballadoras e dos traballadores, do seu sufrimento, do seu desemprego, da súa fame, da súa precariedade laboral, do seu esclavismo. Falamos dos dereitos da muller, falamos dos dereitos, por primeira vez, un acordo estatal, dos dereitos a autodeterminación, a decidir dos povos oprimidos. Falamos dos dereitos dos emigrantes, do xenocidio que se está a facer con eles. Falamos da estafa bancaria, falamos da estafa fiscal, falamos dunha realidade de cambio de ciclo que está aí. Eu non sei se vai a ser para 2 anos, para 3, para 5, para 10. Son os que penso tamén, aproveito para decir que vai a depender máis que do enemigo, vai a depender máis de nós, da nosa inteligencia. Porque as cartas van botadas. E o cambio de ciclo debe ser a unha correlación, pero fundamentalmente se debe a loita de clases e o desarrollo das forzas productivas e o desarrollo do capitalismo. Si nós podemos acumular forzas, pero se a mazán non está madura, a mazán non cae, inda que nós teñamos forzas acumuladas para banear o mazo aceito. Entón, eso está aí. Entón, depende da nosa inteligencia. E nós pensamos na mourea de organizacións. Primeiro fomos os sindicatos alternativos, non nos vou a nomear a todos, porque iban a quedar algún atrás, sería injusto. Despois, unha mourea de movimentos sociais e, finalmente, outra mourea de organizacións políticas anticapitalistas, unhas máis grandes, outras máis pequenas, outras pequeniñas e outras incluso minúsculas. Eu digo con todo o respeto a todo o mundo. Fomos facendo o seu rime de unidade, de transversalidade, de acordo, de suma, con esa ansia de superar. Nos decimos que, efectivamente, ten que haber unha teoría revolucionaria, ten que haber unha teoría para o cambio de régimen. Nós somos os que pensamos que o capitalismo non nos ten nada que ofrecer. E todos aqueles que din a ver se recuperamos o estadio de fai 10 anos da sociedade de bienestar, nos decimos que é unha herexía no sentido político, no sentido económico, en calquer sentido, e unha falsedade aritmética, porque o que chamaron, desde o punto de vista mal chamado sociedade de bienestar, foi un estadio histórico que tamén representou un estadio de desenvolvemento do capitalismo. Precisamente polo fenómeno da acumulación, nestes momentos eso non é posible. É dicir, ou hai justicia social, nos movemos entre a justicia social ou o totalitarismo, que é o que temos agora. E, ademais, camiñando para avanzar. É dicir, o totalitarismo non vai a quedar aí. Os recortes non só no plano de dereitos civis, democráticos, laborais, de xénero, dos dereitos dos povos, non queda aí. É dicir, veñen despois a concentración deses dereitos pola vía represiva militar. Non vou a estenderme co Tratado de Libre Comercio, o Tratado Transatlántico, unha locura no cal, a través do Facebook, nos van a tutelar a alimentación, e ademais é así, por algo están formateando o coco no sentido papanatas, a través de outros que penso así tamén, evidentemente discutible, é dicir, estes son inventos do capitalismo, e se non hai madurez para utilizalos, evidentemente, caemos nas súas redes, e deixan de ser as nosas redes para ser as redes deles, é dicir, unha auténtica locura, non? Unha auténtica locura. Entón, ou damos ese salto de calidade, ou evidentemente fenecemos. E despois, desde o punto de vista dos movimentos sociais, dos cales nos sentimos parte, nos decimos, que oxalá estuviéramos equivocados, que hoxe os movimentos sociais suelen representar, hai evidentemente excepcións, non? Pero suelen representar fenómenos de sector, suelen ser sectoriais. As mareas da sanidade, do ensino, o propio movimento obreiro. Somos obreiros, pero non somos ecologistas. Que locura, verdad? É dicir, o ecologismo por outro lado, o movimento da muller por outro lado. É dicir, nós entendemos que neste momento de globalización imperialista e de globalización do totalitarismo, temos que globalizar a loita, na suma, porque senón nos destroza. E as microloitas, e digo micro non no sentido peyorativo, senón no sentido cuantitativo, do que son, están destinadas ao fracaso.
empezando polas nosas, a nivel sindical. E o decimos no noso sindicato. Nos, sen a sinerxia que emane da unidade, sin esa sinerxia non podemos ganar a batalla sindical. E, de feito, mirade como está o mundo laboral. A negociación colectiva conquistada con Franco desaparece. E, evidentemente, os sindicatos do régimen, contra casta, que chaman agora, son incapaces, ainda que quixeran, de facer nada para cambiar ese estado de cousas, non? Por poñer un exemplo gravísimo. É dicir, nós vamos, os pouquiños que podamos ir a traballar, vamos ir a traballar sendereiros. E logo, unha gran masa, será a gran masa de reserva do capitalismo para chantaxe e para, como mecanismo de reproducción capitalista. Nada máis. E logo, para enfrentarnos. Naqueles que temos traballo con aqueles que non teñen traballo. E incluso dentro daqueles que temos traballo, pois enfrentarnos, como veñen facendo no último ano, aqueles traballadores fixos, aquelas traballadoras discontinuas ou aquelas traballadoras ou traballadores que teñen un contrato a través de unha auténtica loucura. Entón, ou nos unimos ou as nosas loitas, en plural, están destinadas ao fracaso. Iso non significa cuestionar a legitimidade de ninguén. É dicir, hai loitas que a veces non sabemos delas que marcan teoría revolucionaria pola súa corrección, pola súa valentía, polo seu heroísmo, pero o mellor están en Escarabote. E aquí en Compostela, a 40 kilómetros non nos entramos dela. Me explico? Porque, ademais, o poder de manipulación a nivel informativo do poder é colosal. O gran descubrimento da comarcalización da información, que pos papanatas foi un gran invento, nos van a falar agora do pueblo, pobrinho. O que van a deixar de falar do teu pueblo. E o que pasa no teu povo, van a saber o teu povo, pero o povo da lado non se vai a enterar. Puderamos poñer centros de exemplos. Entón, esos son as falsas de dignidade. A superación, o intento de superación. Evidentemente, non é unha alternativa perfecta. É absolutamente imperfecta. Pero é un logro. É un logro que hace ese punto de encontro, un punto de encontro que funciona, onde mesmo estivemos en Oviedo para enseñarlle os dentes pacíficamente ao novo rei e toda a plebe que estaba neses premios noxentos de toda a burguesía financiera, empresarial, bueno, agora por vergonza deixamos de ir os sindicatos do régimen, pero tamén iban hasta ahora, que se sepa, non? O clero, toda basura rancia do régimen estaba en París. Non pensedes que foi unha bravata de e temos, os novos republicanos, pois, e temos tanto noso ao rei que como saben por eso, non. Ali está o régimen. O régimen, pero vamos, o fascismo, os militares, a Guardia Civil, os curas, a monarquía, o mundo das finanzas, o mundo empresarial, quédame algo por aí, bueno, as ratas, os dinosaurios, estaba aí. Bueno, pues estivemos ali. Evidentemente, un secuestro informativo tremendo, pero bueno, seguimos construindo, non? É alternativa. Evidentemente, temos que aprender da experiencia histórica, temos que modificala. Porque, claro, o ano 2014 non é o ano 36, nin é o ano 1912, nin é a Comuna de París, pero todos sabemos, todos e todas, de que non hai avance social, non hai posibilidade de transformación social sin acumulación de forzas, sin modificar a correlación e sin a movilización. Eu estive aí de esguello, non de morboso, en todo caso de curioso, cando cheguei, porque non sabía como ir a cousa, mireimos unha roda. Escoitei que alguna compañeira, non sei se está aquí, se cuestionaba a viabilidade ou a utilidade das manifestacións. Eu son dos que digo que as manifestacións minoritarias evidentemente está por ver se son útiles, porque son marginais, porque nos levan a marginalidade. E a veces, por ese purismo que levamos desde o punto de vista ideolóxico dentro, nos encanta estar na marginalidade. Nos encanta. Entón estamos 10 aí, que a veces hai que estar 10, incluso 2, e non pasa nada. Pero a veces abusamos demasiado deso. E a veces hai que facelo. Pero hai que saltar deso a outras cousas. Porque senón
o réxime pode con nós. E temos que vernos todos ao espello, a parte de peinarnos, eu non, e falan tampouco, que temos pelo, pois, para vernos, no sentido autocrítico, que é o que facemos, e o que facemos ben ou o que facemos mal. Por lo regular, todos e todas que facemos algo, facemos cousas ben e facemos mal. E correxir as nosas prácticas, correxir as nosas teorías, pero ganar sempre na unidade. Senón é que non é posible cambiar o réxime. Non é posible. E non ese cambio de ciclo que está aí, desde o punto de vista da ciencia política, que digo que está aí. Por algo cambiaron o Borbón, para correr, casi, vamos. Estou seguro que este paisano ten un accidente ou trae unha silla de rodas, porque hai que facelo aquel día. Teñen moi claro, as últimas eleccións europeas, e eu evidentemente non son a político, pero a política teño ese sincero, non? Porque, joder, mira que pasan cousas extrañas, non? E siguen pasando cousas extrañas. As últimas eleccións europeas foi un toque moi importante ao régimen. O régimen o sabe, incluso sabe mellor que a nós. Que a nós, na xeralidade, estamos en frente do régimen. Pero iso non chega, pero é importante. Entón, o régimen, evidentemente, os seus laboratorios temos que perfilar, temos que cambiar o rei rapidamente, temos que facer un pouco de maquillaje, meter na cárcel de 70 ladróns, meter na cárcel 3, no mundo empresarial, no mundo político, pues tamén habrá que meter algún para que isto vayan alejando. Non vamos a prohibir todas as manifestacións, vamos a prohibir unhas poucas, e outras poucas podemos deixarlas que tal, para que haxa unha apariencia democrática. Todos esos laboratorios do régimen, as cloacas, o saben manexar de unha maneira tremenda, non? Por iso, eu falaba, xa vou ir acabando, 15 minutos antes, temos que ser inteligentes, pero temos que ser inteligentes colectivamente. Evidentemente, pois, pasou sempre, non? Hai persoas, como individuos, que son máis inteligentes que outras, eso está moi ben que sea así, pero se non hai a conjugación colectiva, é difícil, o risco, ademais, que teñen os liderazgos, os mitos, que isto camiñe para cambiar. Entón, é inevitable que esa xente que despunte por as súas cualidades, na comunicación, na honestidade, incluso, na posibilidade da cercanía humana, iso é inevitable. Pero iso, desexablemente, debemos de aprender da historia, debemos de darlle ese carácter colectivo, colexial, esa horizontalidade, sin cair no teoricismo, non son horizontal, pero vamos, son dos que digo, neste país o horizontalismo non vai sentarse no chan. O chan está moi frío, non cando ves asambleas de compañeiros e compañeras sentados no chan, joder, isto non é normal. En Corea está normal, porque forma parte da súa cultura, é máis no Sáhara, pero en Galicia iso é absolutamente anormal. É normal, é unha estética que non arregla nada, porque ao final define tamén cabezas. Entón, nós temos que ser inteligentes, e sentados no chan non cambiamos o sistema. Cambiamos o sistema ergueitos e ergueitas, inteligentes. Entón, as marchas da dignidade nacen para iso, nacen para quedar. Non foi o 22 de marzo que, efectivamente, convulsionou o réxime. Nadie esperaba que en Madrid os link eran os 2 millóns, eu penso que non éramos tantos, pero a verdade, 2,5 millóns, 1 millón, era igual, nos foron 500.000. Foi algo que, efectivamente, ten moito que ver con os resultados europeas, ten moito que ver con o que está pasando na política agora, que citaba o compañero Dani, ahora todo yo sea verde, incluso as asambleas abertas do PP. Eu dicía asustado porque mirando este periódico, as páxinas locais da Arousa, eu non sou da Arousa, son un pouquinho máis abaixo, e coño, pero se me tamén vai as asambleas abertas. Aquí non. Bueno, entón, efectivamente, esos son tics de unha inercia que prende na sociedade. Pero tamén temos que cheirar eso, decir, cuidado, que si aquí todo Dios aberto, a ver si nos vamos a confundir na abertura, non? É dicir, temos que ser moi inteligentes. E, bueno, decir, para acabar ahora así, de que as próximas movilizacións das marchas da dignidade
da columna galega, armonizando o acordo estatal, vai haber unhas movilizacións ao longo do Estado, dos distintos territorios. O día 6 vai haber manifestacións en todas as cidades galegas, 6 de novembro, nas 7 cidades, aquí en Compostela, en casi todos os sitios vai a ser ás 8 da tarde, menos en Ferrol, que son así, moi do norte, que vai a ser ás 6:30, e Pontevedra, que está no sur, que vai a ser ás 7:30. E o lema das manifestacións vai a ser camiñando o 29N. Que pasa o 29N? Pois vamos a encher o Obradoiro, e vamos a enchelo. Vamos a enchelo os homes, as mulleres, os galegos, as galegas, os movimentos sociais, os partidos anticapitalistas, os sindicatos alternativos, a xuventude. Vamos a estar aí, todos e todas, co lema pan, traballo e teito. 29N, eu vou, Obradoiro. Pois, vale, vamos a aplaudir. Bueno, pues temos un ratiño ahora relativamente amplio, máis, para que podamos intervir, debatir, participar, preguntar e construir un poquinho tamén as conceptuales. Sempre cando esa voluntad de construir e de participar, falábamos de participación. Bueno, así para recuperar algo que se falou onte, que, bueno, pois non estabades, que foi sobre si a necesidade ou non, ou a oportunidade ou non de estar dentro das institucións para mudar as cousas. Entón, bueno, quería saber un pouco pois a opinión de Manolo e de Dani en relación a isto. Brevísimo. Bueno, decir efectivamente que esa vez que estive aquí por teléfono con alguén que foi unha pena tremenda nos onte, que esta noche por mañá, pero foi eso imposible. Onte no Oviedo, e os amañán non prehistoria. Pero onde pena, por máis, perdes fío, hai que ser realista deste tema. Miras o cartel, efectivamente, perdes fío a historia. Moi breve, eu, obviamente, digo que aí están as institucións, en todas. Pero, digo, está o pouco realizado. Pero claves, evidentemente, claras, de esquerda, culturistas, de acabar co sistema, en clave de honestidade, en clave dunha bandeirona grande de anticorrupción, en clave de non pagar a débeda, en clave republicana, en clave da igualdade de xénero, é dicir, as grandes bandeiras dos movimentos sociais de la revolución teñen que estar presentes nas institucións, en todas, por suposto, comezando polos concellos, en todas. E digo que máis, as marchas de dignidade nos concebímolo, admito que sempre dúas marchas que ten, considerando os distintos o meu, concebímolo como unidade popular, obreira e popular. Unidade obreira e popular. Non frente obreira e popular, que é o que teñen que ir as institucións. E por qué? Nos entendemos que cando escoitaba a compañeira brasileira, a pesar dos metálicos que se uxían das paredes, lembraba-me desto. A historia e o presente nos enseña que non pode haber gobernos, xa non digo revolucionarios, progresistas, que transformen a sociedade se non hai unha unidade popular organizada, o marxen do goberno. Me explico. É dicir, que ademais, nesta sociedade, para ben, non para mal, hai xente que non pensa en política. E non necesariamente un reaccionario, un fascista. Non é un só político. Resulta que nos enteramos que un canalla é un fascista, non? Non, hai xente de ideoloxía anarquista ou sindicalista que eu entendo que hai que integrar no proceso de unidade popular de unha maneira imprescindible que o mellor non quere estar nas institucións. Non debemos de confundir nin excluir, porque aí estaríamos rompendo a unidade popular. Entón, depende da inteligencia dos factores políticos, e digo factores políticos, me referíndome a organizacións, partidos, colectivos e persoas, homes e mulleres, que pensan políticamente, que teñen vontade de ir ás institucións, de que o fagan ben e recollan ese patrimonio que lle está dando a unidade popular posible hasta estes momentos. Oxalá, dentro de 6 meses, dentro de 6 anos, a unidade popular sea fundamental. Eu digo
porque hoxe en día os concellos, os temos aí as eleccións, non? No mes de maio, non? Están, sabedes, todos están tutelados. Estiveron sempre, pero agora están tutelados desde Madrid. Non se pode contratar persoal, os presupostos están absolutamente tutelados e intervidos, o tema fiscal cada vez máis intervido no sentido de que veñen dadas as premisas, as pautas impositivas vía Montoro, etc. E non vamos pensar que se pode gobernar sin ter un pobo organizado, incluso como muro ao fascismo, porque cando ti non eres operativo nunha institución porque non che deixan, o fascismo empeza a levantar a cabeza. Non somos bobos e bobas, non. Non terás que ter un pobo na unidade popular preparado para defenderse contra o fascismo. Se non esa institución non dura, así de claro, non? Entón, dunha maneira nítida, eu opino de que hai que estar en todas as institucións e preferentemente nas institucións dos concellos, dos municipalistas. Bueno, a ver, a miña perspectiva pois é moi semellante a Manolo, non vamos a engañar, porque a verdade é que antes falaba da conquista da democracia no Estado español, como se está intentando hacer, e esas tres fases, eso de que dicían tomar as prazas, logo o sentido común, e agora as institucións. E eu penso que gracias ao traballo de xente, por exemplo, das persoas da dignidade, que a verdade é que eu non puidera estar o 22M, porque estaba traballando, pero non puidera estar, que a verdade é que isto desde fora era realmente emocionante, máis que nada porque foi unha cosa que comentaste moito, claro, porque se acabaron as barreiras, non? Entre que, bueno, pues, entre ese grupo social que te definiches os que estamos contra, quen estamos contra o réxime. E que eu penso que aí hai dúas cousas. A primeira é que penso que agora mesmo o réxime que temos en frente, me parece moi útil a palabra que o réxime, eu creo que está nun punto de non retorno, agora mesmo. Agora xa non ten volta atrás, que toda esta xente único que lle queda xa é o seu legado, as súas institucións non funcionan porque non son operativas, son operativas só para manterse e para reproducirse onde están, pero non para producir nada novo e nada actual. E logo, fora disso, penso que nós tamén, e ese nós, que mesmo sentido que ti lle das, que estamos contra o réxime, tamén nos tomamos un punto de non retorno, agora mesmo. Penso que agora maduramos tanto a avanzar, tiramos tanto dela, que agora se está a punto de caer que hai que golpear, pero non hai que haxa que golpear as institucións. O sea, non só as institucións son dos centros de sitios que hai que comentar. Antes falábamos de todo aspecto da nosa vida de políticos. Agora vivimos nun momento no que hai unha certa oportunidade de conquistar varios, non todos, para que tomando concellos non acabaremos con capitalismo. Isto seguro que non, pero é un paso. É un paso que quedar e que de seguro xera, como tal, esa compañía, cando falábamos coa Cámara, que iso xera contradicción nos momentos que argumentos tíos, xente que está fora, que se sente fora. Pois sí, pero bueno, que a vida son todo contradiccións, non? Supoño que hai que vencelas e que estamos nun momento no que hai que gañar e que ali onde vexamos que a posibilidade que hai que gañar son os que pensan que hai que intervir con todas as formas. máis temas, non? Tamén. Alguna outra cousa, algún problema que digamos comentar? Eu, en todo este asunto de ser a comunidade popular organizada, maneras, de movimentos diferentes para superar esquemas anteriores e un pouco na tua línea, de acordo que hai que primero se toman plazas e despois o sentido común de as institucións. Non se toman as institucións. Se toman as institucións non se tomaron. Desde logo unha gran pregunta e é probable que non se tomen. Pero bueno, son riscos nos que hai
os que hai que contar. Eu supoño que, bueno, nos últimos coletazos dixe, non, que todo moribundo ten unhas horas de lucidez antes do seu, antes de final, vamos. E a verdade é que neste momento o goberno, bueno, prefiere unha cousa que sí que tivo, claro, a lei de seguridade cidadá se lle veu como despois. Claro, primeiro se tomou as prácticas e o sentido común, como 20 días, e claro, logo facíamos a lei de seguridade cidadá para que non nos volva a pasar. Agora ya é demasiado tarde. Pero claro, a esta sí que se están anteponiendo, claro. De aí que se fala dunha reforma da lei electoral. A pregunta que planteas é desde logo boa, e desde logo non está nada reflexionada. Eu máis que como parte da Marea, que podería facer bueno, pues un diagnóstico, pero a miña condición académica, máis que nada, como politólogo, o que penso, é que todas estas cousas se están dando porque as institucións, os partidos e os sindicatos convencionais, e insisto no de convencionais, porque non porque este mal variante, sino porque esa me parece unha cousa moi importante, os sindicatos tradicionais e convencionais e non convencionais. O tema é que se produce unha situación cada vez unha vez que, claro, non son capaces de responder a ningún tipo de demanda, a ningún tipo de demanda desde agora. Pero o que nos debería ser outra vez a situación previa ao 2011. Que viviríamos unha situación de desafección total, porque, claro, se eu confío nestas novas iniciativas cidadás, pero esas, novamente, non responden as miñas demandas, e que xa non me vale nada. E entón, eu supoño que o que pasará despois, que non é que se traduce tampouco ningún cambio así grave, pero simplemente que viviremos baixo unhas institucións aínda máis deslegitimadas e chegaremos a puntos de participación nas eleccións de 30%, 40%, só moi cerca do 50%, como ocurre, pero non é tan descabellado, que digo, que en Cataluña non pasou tanto tempo. Iso. E eu penso que esa é a situación. Ahora, se me preguntas que pode ocurrir a nivel desa cidadanía organizada que aposta por isto e logo lle sae mal, bueno, así que te pono tamén un pouco polo mesmo, pero a distinto nivel. Penso que, bueno, sería un desastre. Sería un desastre total absoluto. Tío, porque aquí eu viví moitos fracasos. Que levo moitos anos en esta historia, viví moitos fracasos. E saben que despois de cada fracaso que ven son anos moi duros. E resacas moi jodidas. Non moi jodidas. Digo porque solicitar unha xente de sobre a porque non é toda ciencia política conceptual, sino tamén na práctica. Bueno, eu viví un desaloxo no centro oficial ocupado na Coruña, a casa dos Atochas. E precisamente entre que desaloxan a casa dos Atochas e chegan non por volver aos 15 anos, pero que é certo, porque entre que desaloxan a casa dos Atochas e aparece o 15M, hai unha época de valero político total no que o Concello fixo e desfixo, bueno, non só o Concello, e non pasaba nada. Non pasaba nada, o claro, acaba ambientando o estado de ciudadanía e que iso é un desastre, porque iso pode explotar por calquera sitio e de calquera forma. Entón, eu penso que vai ser ben. Se sabe mal, pois está ben. Vais quedar por as desconfianzas que se están xerando, porque tamén hai moita xente para que vimos unha tradición política de tantos sociais ocupados e non ocupados, pero que é unha tradición de vivir en paralelo as institucións, que non é o mesmo que conta, pero vivir en paralelo. E claro, se agora podemos ter un traballo interior de convencernos mutuamente de ir hasta ali, e claro, non conseguimos igual que nada que podemos vale para absolutamente nada. E se novamente nos vamos a topar con punto de retorno con os mesmos, pues que pasará? Non sei, desde logo non se coñería nada. Aparte, eso está grabado. Si me permites, Eu a ti, sabes? Que non se dá de leches, por suposto, non? Vamos a ver. Eu penso, respecto ao punto que faz, que si nos vai mal, falo en primeira persoa, non? Si nos vai mal, os abaixo, evidentemente, ese impacto do cambio de ciclo, en vez de estar 3 anos, por decir unha cousa, vai estar mellor a 15, entón, claro, jodido, moi jodido. Pero precisamente por eso, e ademais aclarei antes que eu teño un nivel de escepticismo grande na política organizada da esquerda e da dereita, por suposto, para falar dela, podemos na nariz sempre, non? Eu penso que é fundamental esa organización da unidade popular.
unha vez máis, para darlle continuidade a eso. Porque todos sabemos o que é a cultura electoral burguesa, que se move entre euforias e resacas, igual que cando lle das a fecha. Euforia, resaca. É así, é así. Entón, efectivamente, eles nos educaron eso. Entón, se levas un leñazo electoral, vai haber un resacón tremendo. En donde teñamos a man o remedio, o uso partidario do uso do pomelo, máis que da aspirina, non? Para salir rápido da resaca, non, entón, o pomelo aquí é unidade popular. Para inmediatamente xa, o día seguinte, tal, xa non é que vas a quedar no xan. É dicir, para min, insisto, non pode haber posibilidade, neste momento histórico, de frente popular nas institucións e da unidade popular organizada. Me parece un disparate, no sentido do diseño político, que digo con todo respeto, isto o discuto con compañeiros que aos cales adoro, quero, temos a veces discrepancias con o tema, iso como que se prioriza, é dicir, incluso xente que milita políticamente está nas marchas e ahora hai que priorizar as municipais, deixar de man as marchas, estás loco. Desde o meu punto de vista, a mellor maneira de priorizar as municipais, que eu non vou a presentar a conciliar en ningún sitio, é darlle variante as marchas, para crear ese tsunami que faga que a xente se ilusione e que cree mareas, que cree ourenses abertos, que cree, bueno, que hai por aí, non? Agora que sí, que non cree 5 mareas mesmo pouco, tamén hai casos. Entón, eso, efectivamente, a empresa neurótica que citaba Daniel antes está ainda presente e arraigada. Entón, ese tsunami tamén vai a corregir eso, e vai a decidir quen é marea e quen non. Porque aquí calquera, ou di, no, a marea son eu, non, a marea vermella, un xilón. Non sei se aporte algo de vanidade. Nada, ninguna. Sí, no, o que deduzco que si apostas por un movimento de masas y un movimento político, que se sean complementarios, claro. Y que un... E que se respete. E que se respete. Sí, sí. Que non haxe inxerencias, ainda habendo vasos comunicantes, que non haxe inxerencias, porque hai unha parte de xente organizada que está nos movimentos sociais que está asqueada na política e non é fascista. Entón, vamos a dar un tempo para que se incorpore de novo a política, porque non somos bichos políticos, senón somos bichos de outro tipo, non? Somos miñocas. Entón, vamos a dar un tempo. Despois, desde o punto de vista ideolóxico, eu penso que hai un segmento, e da que sea pequeniño da nosa sociedade, que é o anarquismo que hai que respetar e hai que integrar. Eu non sou anarquista, pero respeto ao anarquismo, e o anarcosindicalismo. Iso é importante, hai que integrarlo. E esa xente, o seu proxecto non se vai integrar nunha fonte política a un concello. Pero a súa base sí se vai integrar, e sí vai a votar. Entón, iso hai que conxugalo de unha maneira inteligente, non crear ronchas. Os compañeros están ali atrás discrepan todo isto de decir. Nada, eu contradicindo un pouco o que decía Daniel, que sempre temos que asumir a derrota como a gran victoria que temos de esquerda, vou a revertir a cuestión. E ser positivos é que imos chegar a institucións. E que facemos para chegar a salir? E a cuestión é a seguinte, son varias preguntas. Unha desas é esa, que facemos para chegar a salir? Cando as institucións realmente e o sistema tal como está configurado non nos serve para nada, actualmente. E despois, a segunda pregunta, temos capacidade para gestionar e temos máis habilidade para gestionar esas institucións? Ou temos a forza necesaria para poder mudar ese sistema? Pero basicamente o concreto é que facemos cando seguimos a este sistema. Pois mira, casi te respondo logo isto. A primeira, que facen a chegar ali? Pois, mira, hai unha cousa que nós estamos traballando moitísimo, que non sabemos do todo como facelo, porque todo... A ver, por falar así de casos prácticos. Digo, porque como non se les chupar todos os vídeos das mareas que están por aí publicadas e tal, cando chegamos aos barcos, todo o mundo cando chegamos aos barcos nos pregunta unha cousa, que vai un pouco para poñer un pouco en contexto a miña resposta. Todo o mundo que, cando chegamos aos barrios, bueno, estamos con nuestro rollo e tal, e entón a xente encantada, porque, claro,
xente era a composición barrial na Coruña, non tengo que sentir, a que vivo aquí non me coñece moito, pero bueno, un dos planes, un dos vectores políticos fundamentais do fascismo foi cargarse todo o tecido asociativo local, porque un tecido asociativo moi combativo, nacer sobre o franquismo, entón, cargarse todo para logo impulsar a súa posibilidade con toda a actividade. Entón, cando chegan os usuarios, a xente dinos dúas cousas. Unha, que, bueno, moitas gracias, porque por fin alguén me a escoitarnos, nos seus últimos, que os barrios son barrios como tal, recoñecidos, porque antes non era así, nos últimos 33 anos, que foi cando se derogou a lei de participación política local, anos 77, na Coruña, son 37. E a segunda é como que é iso de gañar, porque estamos aquí iso de gañemos moi apita, que cada é iso de gañar, que significa gañar. E se somos un partido, non somos, bueno, cando a xente pregunta estas cousas, se somos un partido non somos, é bo, porque a xente que quere efectivamente é gañar, pero e dalle igual todo, pero bueno, hai que facelo xa, pero hai que necesito unha resposta a iso. Pero tiene que responder o que significa gañar. Eu teño moi claro que gañar. Para mí, a día de hoxe, gañar significa votalos de aí, perdón, gañar non é votalos de aí, non é votar de dereita, xa o PSOE de aí, nin cambiar, nin favorecer que son as rotacións, cargos eleitos nas cidades, ou, perdón, na miña cidade. Gañar é votalos de aí, é chegarnos, é levantar as alfombras e sacar toda a mierda que hai aí e seguir sendo nos mesmos. Porque en algún momento que unha destas condicións non se cumpla, se non chegamos, non levantamos as alfombras, se non somos os mesmos, que non gañamos. Para mí, porque ao final, se non somos os mesmos, non levantamos as alfombras, se non gañamos, somos un partido máis como un programa máis imaginativo, con unha política comunicativa fantástica, escoitamos en todo o mundo, pero non gañamos. Non gañamos. Gañar é, o sea, non é só seguir sendo nos mesmos, de a democracia que levamos os barcos, levar ao concello, sino tamén impedir que morvan. E impedir que morvan é, bueno, basicamente, amosar as súas vergoñas de todo que se fixo ali durante tantos anos de editorar, de facer unha editoría da Liga, de con quen se contratou, con quen non se contratou, onde están os fondos públicos. Eso para mí é gañar. E, sobre todo, o último, seguir sendo nos mesmos. Seguir sendo, se dar unha nova institucionalidade, un novo tipo de representación. Non é que, bueno, temos todo un meeting, pero bueno, é que un poquinho miña idea. Non é construir políticas públicas como se fai agora, con esas sectoriais, vamos poñer unha fonte no Castiñeiriño e se vai coas asociación de veciños no Castiñeiriño ao concello e nos dan ideas e logo sobre o que se pode facer e non, senón de facer xuntos e de socializarles. Se gañamos, gañamos todos, pero sobre todo se perdemos tamén. E ver que un fracaso de todos. Eso para mí é gañar. Non sei se estou explicando moi ben, pero por lo menos a idea, a forza é esa, é gañar, pero gañar sendo nos mesmos, sempre, porque senón tamén nos desaloxados seremos nós para nunca volver. E logo, temos forza para outro mito, se temos forza para gestionar un concello. Bueno, unha moi boa pregunta. Unha pregunta que nos fan sempre, se temos experiencia política, pero... Perdón, non sei que por ese motivo. No. Era unha cuestión más crítica para poder soster, digamos, o que poida ser que esté aí, a marea, un dañismo, e además por esa razón que vai ser unha experiencia política. Si o hai. Non, bueno, é un pouco as dúas cousas. Mira, cando... Eso é unha dúbida que temos antes que falaba unha compañera do PST. Non sei se sabes quen é Frei Beto, é un histórico, non? Das ligas japonesas do Brasil, ainda sigue vivo, depois de moitos anos de cárcel, e cando Lula gañou as eleccións por primeira vez, el pediu expresamente que na súa proclamación estivera o Frei Beto. Entón Frei Beto, en vez de darlle un relato épico, dixelle, bueno, que somos colegas de moitos anos, pero veña que dicirte que ti vas a gobernar. Os anos que gobernas, pero non vas a ter poder ningún sitio. Cando despois de 8 anos de goberno, cando me pasou o gasto de mando a Dilma, dixes, mira, pois tiven aquí 8 anos e non tiven o poder ningún solo día, pero goberno os 8 anos todos os días, e agora toca a ti. Eso é o que nos pode pasar a nós, que gobernamos, pero efectivamente non teñamos o poder. Pero sabes que pasa? Que hoxe, perder o poder nese sentido, non? No sentido de poder que estamos falando, na diferenciación entre gobernar e ter o poder. O que pasa é que as élites, entre que están, como falamos antes, están putridas, pero tamén están moi enfrentadas entre si, que xa non existe hegemonía
Porque hai que enfrentarse a las hegemonías que temos nos detrás, en vez de comprar aquí para Manolo, e logo hai hegemonías que vamos a combatir, claro. Que todo tecido, redes clientelares, empresas, etc., asociacións veciñais e demais que están tomadas polos gobernos anteriores. Forza para tomar unha? Bueno, esa que dice, o poder dos malos está tomando el menú. Pero a forza de manter o noso poder entronca con o primeiro razonamento. Solo si seguimos sendo unos mesmos. Porque ese poder existe porque somos o que somos. Si gañamos, o sea, si gañamos non, si gobernamos e deixamos de ser os mesmos, ese poder perdese tamén. Entón, efectivamente, entra que este, claro, sería inxestionable. Sería inxestionable, porque se nos chegamos aquí con X movimentos sociais que nos aportan forza, non forza política, non modo, claro, pero que nos aportan forza, claro, dentro do ano, se mañana non temos ningún apoio detrás, que nos diferencia a nós dun partido como PID, por exemplo? Aparte de ter un programa moi guai, unha política comunicativa genial, e con os micros dos barrios. Nada. Entón non me salimos. Non sei se te respondí con isto, pero igual é unha parte de un dinero, pero que quero ser que a vexo, sí. Eu aseguro vos un pesadillo e sigo co camiño. A pregunta que fai, as preguntas solapadas que fai Fran, evidentemente son o kit da cuestión. Como que sea interesante, se que son o kit da cuestión, desde o punto de vista. Digamos, a fago memoria, seguramente unha hostilidade, a mí me sempre digo ser máis vello aquí. Pero bueno, eso sabe no calqueira, que queira saber, sabe no calqueira. Nos anos 80, a maioría do tecido asociativo, falando de Galicia, da Coruña, de Vigo, das grandes cidades de Compostela, do tecido asociativo veciñal, por exemplo, na miña terra, os grupos veciñais, estaban máis de xente da esquerda, fundamentalmente, para ser claros, do Bloque e do Partido Comunista. Chega aquela ilusión chamada democracia e chegan as eleccións. Entón, os partidos que tiñan os seus cuadros facendo traballo social nas asociacións de veciños, da cultura, nos barrios, nos mundos veciñais, inmediatamente pasan eses cuadros prestixiados desa batalla social, pasan ás institucións. Non vou a falar da corrupción, das traicións, do chegar a sentar o cu nun escano que xa que cambiou o cabazo a xente. Eso foi unha realidade. Entón, non só hai que falar de que Paco Chet barrera o tecido asociativo, senón que a suposta esquerda facilitoulle eso a Paco Chet, aquí, en Vigo, aquel caco de Soto Ferreiro, en Ourense non sei quen, en Lugo non sei canto, etc. Entón, eso temos que aprender. Logo, no tema da xestión. Eu penso que no tema da xestión, basicamente, hai dúas claves. Pode haber 8 ou 28. Unha é capacidade en función de parámetros éticos, ideolóxicos e políticos. Capacidade técnica de xestión, capacidade de comunicación, capacidade de meterse nos problemas en definitiva. Porque un concello hai que xestionarlo. Un concello non é cara bonita. Eu lembro-me do Che, que todos sabedes a frase famosa, cando chega a Habana, o Che, Ernesto Guevara da Serna, chega a Habana, e o primeiro que di, ahora ven o difícil. E mira ti, e deixaba unha ribleira de camaradas, de compañeiros, mortos en combate, lisiados, e a leche. Ahora ven o difícil. E a historia demostrou que efectivamente viño o difícil. Entón, cando chegas a un concello, si ganas o número de votos, ven o difícil. O outro foi fácil. E puño un exemplo que vos tamén coñeceredes, se non todos e todas, por menos algúns. Existe unha iniciativa nunha mancomunidade de concellos de Guipúzcoa, de concellos dirixidos, gobernados por Bildu, da recollida do lixo, supoño que vos sona, que supuxera un escándalo a nivel de Estado, porque Bildu obrigaba aos veciños a poñer nun tendedeiro, unha talandeira, no noso galego do sur, de bolsas azuis, vermellas, violetas, para discriminar o lixo, para identificarlo con microchip, etc. Unha campaña dun mes, incluso desde o mundo, televisión española, se vos lembrades disso, non?
Bueno, pois todo eso, que efectivamente pode ser feísmo, que é un término que eu, a verdad, que non me gusta un carajo, pois nos povos, tirar todas as talandeiras por aí, pero resulta que, según os meus datos, que nadie os datos que alguén nos pasou e que nadie os discuteu, baixouse o 40% do velase do lixo recollido por esa vía. Acrescentouse un 70% máis de reciclase. Xenerou un 60% máis de emprego, porque hai que ir a personalizar as recollidas. E logo, reduciuse un 60% a contaminación derivada do procesado do lixo. Unha cousa increíble. Unha cousa increíble. Que pasa? Se efectivamente non tes esa masa crítica, os concellos de Bildu serían barridos do mapa. Por decreto de Madrid, a Comunidade Mediática, o Mundo, a Televisión Española, Euskal Televista, pois de acordo, unha campañita da cosa de arriba, un baptezo o povo no concello e fora dai que me estás afeando o povo. Así de fácil. Entón, ou tes a unidade popular, esa masa crítica que tens que culturizar permanentemente, con charlas, seminarios, conferencias, debates, libros, emisoras locais, pois non é imposible, porque claro, para falar de concellos, temos que falar de recollida do lixo. Por que a xestión? É falar de lixo, falar de auga, falar de equipamentos sociais, falar de alcantarillado, falar de como se lle acompañan aos discapacitados ou as persoas de terceira idade que teñen unhas necesidades. É falar de concretos, non é falar de abstraccións institucionais ou políticas, é falar de concretos, non? Entón, aí está o tema. Se non tes un pobo organizado, cal sería a política urbanística? Deixarlle por electoralismo na primeira veiga, deixarlle construir un pobre, porque pobre? Sería unha locura, non? Sería unha locura. Porque non lle deixas construir a un rico 7 alturas para especular, deixaslle construir a un pobre donde el queira, porque a súa leira é un vello, falando de cousas concretas que ocurren nos povos, non? Entón, todo eso para vencerlo, ou tes esa masa crítica que ti dis, organizada, nesa dinámica social que xenera inercia, ou como tiñas a xente apática, quen te botou, te desbota. Quen te subiu unha anda, jódete polos pés, un pausazo. Así de claro. Unidade popular, sempre. Ese é o bastión para que a reacción non pase. E a reacción levamos a nós tamén por as nosas venas en función dos nosos intereses e das nosas neuroses. É dicir, mentre me vaya ben, apoio, tal, cando me vaya mal, inmediatamente salta o individuo e deixa desaparece o individuo social. Bueno, se hai alguna última intervención. Parece que non. Bueno, pues entón, para pechar un poquinho as jornadas, en primeiro lugar, gracias a todas e a todos por estes días, participando activamente nas diferentes actividades que fixemos. Dicirvos que todo o que é material das jornadas, vídeos, conclusións, etc., estará dentro de un tempo máis ou menos razonable na web da Coordinadora Galega de Ideas, na lista solidaria. Moitos deixaxedes tamén correos electrónicos cando vos apuntaxedes, que tamén intentaremos enviarvos información do que se fixo aquí e do que se vai a seguir facendo desde a Coordinadora. E invitarvos, por suposto, que no resto dos 365 días do ano sigades participando activamente, reflexionando de xeito crítico e promovendo iniciativas de autogestión e de participación en todos os eidos das sociedades, no político, no económico, no social, no cultural, no educativo, no sanitario, etc. Como último detalle, dicirvos que queda un montón de comida aí fora, que sería unha pena que non a comades, así que se alguén a quere levar para casa, porque estas cousas sempre ocurren cando se fai unha comida compartida, pois está aí disponible para que rapidilles todo o que queirades e que lleves para darle de comer ao resto da xente, ademais de que lle poidades aportar un nivel reflexivo, que tamén un alimento da cabeza, pois tamén levar unhas galletas, que vai poder deixalas aquí, que é unha pena que se extrae. E invitarvos ás seguintes actividades que fagamos, por suposto, haberán novas edicións de jornadas similares ou non a estas, e que para cualquier cousa que necesedes, a coordinadoras con vosotros. Gracias a todas e a todas, e de verdade.